Miguel Tellado afeou que o Goberno Central aproveita a complicada situación actual para reformar a Lei de Educación cunha proposta que ataque o ensino concertado e vai en contra do modelo de inclusión. A Lei Celá, dende o noso punto de vista, é un auténtico despropósito. É un despropósito porque é unha lei profundamente partidista e profundamente ideolóxica. É un auténtico despropósito porque restrinse o dereito a decidir das familias e é un auténtico despropósito porque queren facer da lingua unha causa de conflicto en vez de unha ferramenta de entendemento. Nos creemos que a Lei Celá é un auténtico despropósito porque queren aprobala sin chegar a ningún tipo de acordo con ninguén, salvo cos seus socios de investidura, renunciando ao Pacto de Estado pola educación. Por todo isto, o secretario xeral invitou a ministra Celá a fixarse no modelo educativo galego, que produce uns excelentes resultados, que aproveita a enorme riqueza de ter dúas linguas e que respecta a liberdade das familias e a autonomía dos centros educativos.